para saber por que agora mesmo vamos a investir 1,5 millón de euros nesta gran infraestructura, ten os antecedentes esta obra que debemos coñecer todos. No ano 2005 platesouse facer un pabillón cuberto para unha antiga pista que había aquí ás miñas costas. O que se fixo naquel momento foi un proxecto que non acadou os estándares de calidade precisos para desenvolver o deporte, polo que foi preciso elaborar un novo proxecto que contemplou dotar a pista dunha superficie de maior calidade e, por outra, actuar nos vestiarios, que foron unha das situacións donde máis se fixo fincapé agora de mellorar aquela obra tan mal executada e que agora pretendemos avanzar. Cando tras reunirnos cos clubes deportivos e coas persoas usuarias conseguimos recoller as súas necesidades e inquedanzas para elaborar un novo proxecto de reforma e rehabilitación do pabillón polideportivo de Beluso. A rehabilitación deste pabillón de Beluso vai conlevar 3 aspectos fundamentais que van mellorar a práctica do deporte. Por unha banda está a eficiencia enerxética, que vai supoñer o aproveitamento de todos os elementos que hai nesta instalación para poder ser eficiente e, sobre todo, ter un confort. Imos cubrir unha pista cavity por debaixo da pista de parquet que vai supoñer unha mellor amortiguación e, sobre todo, vai supoñer que non haxa problemas de humidade. E, como non hai que esquecerse que nestes espacios deportivos non só é importante o que pasa nas pistas, é tamén importante o que pasa nos graderíos, mellorándose a visibilidade dos mesmos e, sobre todo, tendo tamén situacións de maior confort en canto a climatoloxía e accesos por parte das persoas que veñan. Despois de todo o traballo que temos desenvolto aquí en este pabillón, é de agradecer o traballo que han desenvolto clubes, asociacións e persoas que fan a práctica deportiva nestas instalacións, porque, aínda que non cumprían condicións óptimas para desenvolver os seus deportes, pois seguiron facendo sin ningún problema. Agora é o momento de investir neste pabillón de Beluso, en que eses fondos de Xunta, Deputación e Concello van a facer unha instalación na que van a desfrutar tanto os cativos e as cativas como as persoas de maior idade. E eu creo que iso é o mellor destino que poden ter uns fondos públicos, que o desfruten e o gocen dende as persoas máis cativas hasta as persoas máis adultas.